Se soñaches algunha vez cun Santiago que mira ao futuro, onde a xente veña a vivir e non teña que marchar ás aforas por non atopar vivenda, servizos ou oportunidades. Se queres nun Santiago máis limpo, máis verde, con barrios coidados, con prazas vivas, cun comercio local forte e cun goberno que poña as persoas por diante. Este é o momento. Nós non dependemos de directrices de arriba, non recibimos ordes de Madrid, nin obedecemos intereses alleos. Só dependemos de nós, do que ti e eu queiramos facer con esta cidade. Porque Santiago pode ser outra cousa. Un lugar que coida, que crea, que medra con orgullo. Un concello que escoita, resolve e actúa. E para iso necesitamos xente como a ti, que non se conforme, que non mire para outro lado. Se ti tamén crees neste Santiago do 2027, únete a esta maneira diferente de ver a cidade, a este proxecto que só lle debe algo a Santiago e á súa xente. Porque Santiago é noso, porque Santiago pode funcionar e porque xuntos imos facelo posible.